Nos últimos anos, as respostas aos feminicidios que impulsa o feminismo galego, que estamos impulsando desde o feminismo galego, teñen aumentado en número de convocatorias e de asistencia. Asimismo, pois o vemos durante o ano 2018 e 2019 nas convocatorias das folgas do 8 de marzo, que superaron as convocatorias con todas as expectativas. Bueno, pois nesa mesma liña de movilización social pensamos que esta campaña ten algo moi bo, que é permitir tamén trasladar este debate á rúa e reflexionar sobre a violencia machista en lugares onde non se viña facendo hasta ahora, nos bares, nas perrucarías, nos adestramentos dos clubes deportivos. Aquí estamos todos, temos todos claro que estamos ante un tema moi serio. En Sada estamos atendendo desde os servicios sociais un número importante de mulleres víctimas, ofrecéndolles apoio psicolóxico. O mesmo mes pasado tivemos un caso de agresión sexual por parte de dous xóvenes a unha moza. E, bueno, a verdade é que os concellos somos a primeira fiesta, somos a administración máis próxima á cidadanía. Bueno, é moi importante que os microespazos, que cada un dos recunchos dos establecementos, dos bares, dos comercios, pois participen na campaña, independentemente das cores políticas. Aquí temos representación de sobra. Así, desta maneira, creo que facemos que ese berro feminista se escoite todavía máis forte. Moitísimas grazas.